Qué corpiño. Vaya corpazo. Deberías comer un par de cuncas máis de caldo. Vaya saco de osos. Igual que o teu corpo che quedaría mellor un vestidiño. Estou cansa. Estou cansa de que o meu corpo sexa tema de conversa. Que a xente poida opinar libremente sobre el sen ter nin a máis mínima idea. Onde moitos vedes todo eso, sabedes que vexo eu. Vexo un ser humano. Vexo unha boa alimentación e unhas cantas horas de exercicio físico semanal. Non o nego. Vexo estrés e ansiedade. Vexo días sen comer polo que está pasando e polo que ven. Vexo a ti borrarse a deshora. Vexo máis cicatrices das que poida contar cos dedos das mans. Vexo problemas. Vexo feridas e leccións. Vexo unha vida que é soportada por un corpo. E vexo un corpo que non conta nin a metade do que son. Vexo medos. Vexo inseguridades. Só me queda engadir que non vos soporto e odio que a veces logredes que eu non me soporte.